Pois eu chamome Susana e veño de Cataluña. Pois eu comecei a estudar galego no ano 2008. Ese mesmo ano eu descubrín Galiza, porque daquela traballaba nun instituto de ensino secundario que estaba nun proxecto que é un intercambio lingüístico entre os nenos que en Cataluña estudan galego e os que aquí estudan catalán. Entón, pois eu viaxei cos nenos do meu instituto e descubrí Galiza ese ano. Quedei namorada da súa lingua, da súa paisaxe, da súa xente, e ese mesmo ano comecei a estudar galego. O primeiro libro que caeu nas miñas mans en galego foi un poemario de Manuel Antonio, que ten moitas semellanzas Manuel Antonio con outro poeta catalán tamén vanguardista que é Joan Salvat Papasseit. Os dous poetas viviron unha vida moi corta e os dous poetas eran tamén moi comprometidos co seu país, coa súa lingua. O sistema de vogais galego, pois claro, parece ser o catalán, eu teño facilidades porque nós tamén temos es abertas, os abertos. Eu vou anotando moitas veces frases feitas. Unha velliña que me preguntou que de onde era, pode que polo meu acento e tal, e dixenlle que viña de Cataluña, e dixeme que facía moi ben en falar galego, porque na terra dos lobos hai que ouvir como a eles. Por exemplo, esta expresión tamén moi galega, ese e logo, que pode tamén significar moitas cosas. Ti tamén ves? E logo, como non vou ir? A ti afirmas, nese contexto equivale a por suposto. Pero tamén é unha interrogación. E logo, por que non ves? Por que non ves? En catalán, pois, temos idóns, por que non vens? Temos expresións semellantes, sí. O dono do meu piso faime moita ilusión porque xa din que eu son medio galega. E a verdade é que non son síntome, para min a defensa, por exemplo, da lingua é unha causa moi veciña, para min é unha loita moi veciña, pero tamén hai algo aquí que me atrapa, que me gusta moito, entón, pois, síntome verdadeiramente enamorada. Ben falado. Persoa que presenciou algo importante. Testemunha. Cando vai mal tempo, os barcos quedan amarrados, non? Porto. E como sabes? Susana Montesinos, esta catalana que fala galego, lémbrame outra catalana que xa o falou hai 900 anos. Berenguela de Barcelona, filla do conde Ramón Berenguer. Esta muller casou con Afonso VII, o emperador, que nacera en Caldas, que dominou gran parte do norte da Península Ibérica e do sur de Francia. Esta muller era tan guapa que cando morreu, polo visto, Deus concedeulle o privilexio de, unha vez no ano, saír do seu sartego na Catedral de Santiago e comunicarlle máxicamente a súa beleza a todas as mulleres que estean esa noite en Santiago. Por iso, en Santiago, cando pasa unha muller derramando beleza, un piropo é vai feita unha berenguela. Xa ven, Cataluña e Galicia teñen raíces subterráneas que nos conectan. Abur.